As tecnoloxías da información e das comunicacións non teñen moi boa sona no que se refiren á actividade física. Son moitas horas de estar diante dunha pantalla do ordenador facendo pouco máis que movelo noso dedo índice. Pero tamén na rede podemos atopar boas iniciativas. Galicia Saudable é un plan promovido polo goberno galego que quere axudarche a gozar dos beneficios dunha vida máis activa e saudable. Nas páxinas de Galicia Saudable na rede atoparás información práctica sobre lugares, actividades e servizos para facer exercicio na túa contorna máis próxima. Tamén poderás realizar todas as consultas que consideres oportunas para mellorar a túa saúde a través do exercicio e o deporte. O problema é serio, tanto que a ONU fixe unha declaración invitando os países a tomar medidas e invitando a poboación a moverse evitando o sedentarismo. A insuficiente actividade física é unha das causas principais das enfermedades con maior impacto na actualidade. É certo que vivimos cada vez máis anos, pero facémolo con peor calidade de vida porque enfermamos cada vez a idades máis temperas e de patoloxías crónicas que nos acompañarán o resto das nosas vidas. Esta realidade pode cambiar cun pouco de axuda pola túa parte. Nesta páxina poderás atopar recursos e consellos para poñerte en marcha. Sexan cal sexan as túas características físicas, seguro que hai algunha actividade que podes empezar. Comeza hoxe mesmo. Traballo feito non ten apuro.